Bueno, pois iso, mentre anda a peña toda loca coa escarcelación dos presos vascos, sería pois eu ando coa noce ainda. Despois de facerlle a curva, rematei de facer o que é a canle para a lámina, o burato para que entre a cuña, e nada, logo rematei darlle a forma exterior, onde lle fixen as incrustaciones, e agora queda xa o último, que poñerlle o tornillo. Teño un por aquí, me parece. Bueno, aquí. Perdón, falcano. Pois iso, lle teño que cortar un cacho, tornearlle, eu non teño torno, eu utilizo taladro. Entón, o que lle teño de que tornear un cachiño, bueno, facer todo en ébano, se non en asta, aí non teño de darlle volta, posiblemente en ébano, pero asta, non sei que. E o que se quería parir será meterlle un ollo, pois unha peza destas que utilizo para incrustar, pois como nos botóns normais, sin máis, meterlle aí o cachiño redondo. Entón, para iso o que fago é pillar o cacho de madeira, non é este, tengo que cortalo aínda, cacho de madeira, lle fago un taladro, primeiro da medida disto. Normalmente os parafusos estes son cuadrados, non ven redondos todos, o que pasa é que eu prefiro así, lle fago o burato coa broca e entón entra directamente e encolo con lo que quite todo. Non facerlle o cuadrado ten problema que se pode desencolar, entón o cuadrado evitaría iso, pero en cambio entra mellor e o loutito a verdade que encola bastante ben e eu creo que non ten problema de desencolarse. E nada, entón lle fago o taladro para o parafuso e despois lle fago o taladro na punta para o ollo nada máis. E entón, bueno, queda cuadrado, redondeo coas limas, meto no taladro e coa lima e torneo e remato. E iso, despois, esta é a vara, teño ainda que recortala, estou aí na dúda, pero a punta me quedou un pouco pequena e entón ando cencando do tamaño de 4 cuartos, do tamaño estándar. Entón, podría facela do tamaño un pouco longo, ou senón, como os arcos cos que toco normalmente, que é do que tomei medidas, facela un pouco máis curta. De facela un pouco máis curta, que posiblemente faga así para pegar o tamaño coa punta, pois de facer outro, lle cambiaría a nosa, pero pouco máis longa, a verdade é que un par de milímetros nada máis, pero bueno, logo cando se pon, pois queda un pouco desproporcionado. Entón, por iso. E iso, o que me queda é rematar a vara, teño que quitarlle aquí aínda un pouco de madeira, encerar en todo, teño que redondeala, normalmente se fai cuadrado, se pasa a octógonos e despois xa se redondea. E nada, teño que facer o burato aquí e, bueno, aquí normalmente vai un taladro e un burato, entón o tornillo no burato se move o tornillo tuerca, e o que fai que se mova a noce e que tense todo o pelo. Logo facerlle o burato aquí para encerdalo e bueno, darlle o acabado final, aí unha vez aí xa pouco queda, a verdade. E iso, bueno, aupa.